Tres imaxes que resumen a xestión económica do equipo de goberno: gastos irresponsables, non presentación de contas e ocultación e non presentación de orzamentos, que provocou a protesta dos concelleiros do BNG nos 2 últimos anos. Nos ámbitos nos que máis se vai a notar a presencia nosa no futuro goberno de Antas de Ulla vai a ser no de economía e no do funcionamento orgánico do Concello, porque neles imos poñer a democratización e a participación cidadán como piares básicos, tal e como defendemos toda esta legislatura. Democratizar a economía supón explicar aos veciños onde se vai a investir cada euro das arcas municipais. E iso é facer, presentar e aprobar os orzamentos ano a ano. E tamén fiscalizar e render contas ante os cidadáns e ante as institucións en tempo e forma. E democratizar o funcionamento orgánico do Concello é o mesmo que establecer unha relación de respeto entre os veciños, os traballadores e a administración local. Do mesmo xeito que dende o Concello se lles exixe aos traballadores esforzo, dedicación e cumprimento estricto dos horarios, a eles hai que respetarlles escrupulosamente os seus dereitos. Primeiro, con procesos selectivos obxectivos, nos que exista un baremo, no que se contemple mérito, capacidade, experiencia, titulacións, etc. Segundo, programas de consolidación de emprego. E terceiro, a adaptación das contratacións ás necesidades reais do Concello.